O Club de Remo Cabo de Cruz está de aniversario. Este ano cúmprense 40 anos dende a súa fundación e a entidade quixo celebrar un acto especial. E fixo coa súa xente, directivos, familiares e tamén representantes das firmas colaboradoras do club durante estes anos, principalmente Gealsa Rianxeira, da man do seu fundador Jesús Alonso. E foi Jesús quen quiso estar aquí, quiso estar no deporte e quiso acompañar ao Club de Remo. Xa leva máis de 20 anos con nós empuxando e sigue comprometéndose con nós, e a empresa Rianxeira Gealsa está aí por él. Entonces, pois, máis que pola empresa, dou o agradecimento á persona de Jesús, que desde fai máis de 20 anos, como digo, nos está axudando a crecer. E todos os demais, por suposto. Tampouco faltou o alcalde Xon Xosé Dieste, quen destacou o traballo realizado pola entidade durante estes anos, logrando poñer a Boiro no máis alto chanzo do remo a nivel nacional. Segundo o rexedor, ábrese agora unha nova etapa para a entidade, para a que xa contarán con nova sede do club. Pero a obra está aí, é inminente, non ten volta atrás. Empeza a andar. Esta semana, pois, xa estamos, abrimos o sobre A, estamos xa valorando, abrimos o sobre B, estamos valorando que a oferta técnica, están os nosos dous arquitectos do Concello traballando en ese tema. Esperemos que acaben pronto para pasar a abrir o que é a oferta económica e facer, pois, o que é a asignación á empresa que lle corresponda. Se presentaron 6 empresas e, bueno, aí estamos. Aproveitouse a ocasión ademais para presentar tamén os equipos das distintas categorías, dende a base ata os seniors, formada por máis de 130 persoas, entre remeiros e adestradores, e que, a pesar das dificultades, volverá a ter unha traiñeira na Liga ACT.